Estamos con Santiago Fernández de Rocha, eh neste estío absolutamente desproporcionado, que parece que estamos no medio de Castela, uh -huh. xa con vacacións, non? Sí, xa con vacacións. Bueno, con Vacacións relativas porque evidentemente espera má vida política, que de... creo que hai moito que facer no concello. Sí, muitísimo, eu creo que si. Sí. Precisamente de vimos falar hoxe. Eh, cal é esa liña vermella que non queren cruzar logo novo para facer o pacto de goberno que creo que é tan importante eh, en estes momentos? Bueno, é eh, máis que falar de líneas vermellas, eh, que son varias, lógicamente, pero máis que falar de líneas vermellas, o que temos, é eh, o, sea, o, que, o que hai que negociar. É dicir, nosotros estamos eh, sempre en disposición de diálogo, de acordo, eh, buscando o mellor para a ciudadanía. E eu creo que, bueno, esta ten que ser a nosa línea, no senso de que mm, a xente que nos votou, máis de 5.000 votantes, eh, creo que nos votaron para que en Lugo se produza un cambio. E ese cambio temos que capitalizarlo. E, polo tanto, en este, en este, en fin, con ese objetivo temos que traballar. É dicir, ser capaces de capitalizar o cambio que nos eh, mandaron eh, pois máis de 5.000 máis de 5.000 ciudadanos non? e se non pode ser dentro do goberno como parece ser que non pode ser dentro a, a, a estes momentos, pois terá que ser da oposición pero eh, eu non, e eh, os meus compañeros eh, supoño que tamén non estamos dispostos a eh, facer política contra naide, sino facer política a prol dos ciudadanos a prol da xente, non? E iso implica, evidentemente, pois, pues, diálogo, negociación eh, e acordo eh, en base, fundamentalmente, a un programa que temos elaborado. Claro, eh, vendí, o sea, porque son conscientes de que a cidadanía, a veciñanza de Lugo, votou de hoxe 5.000 votos tres eh, concelleiros para que eh, tomaran parte eh, activa na no, no gobernanza do Concello de, de, un lado ou de outro, claro. porque senón, ao igual, daban só un eh, se si non quixeran que, que, eh, que, que mudaran as circunstancias que había antes de, da É evidente que nosotros temos que ter moita... Eh, fin, ilar moi fino e eh, ter... Moito, moito, moito cuidado de non estar facendo unha política a prol do PP. Temos que estar, estar facendo unha política a prol do cambio eh, e do cambio que eh, se sustancia no noso programa. Eh, en tres, en catro principios fundamentais. Regeneración da vida pública, eh eh impulso da democracia, políticas sociales e de eh, benestar e defensa da identidade do país. En estes tres principios ten que engarzarse eh, o cambio que realmente eh a xente necesita e pola que nos votou. E ese sentir está máis ou menos eh dentro da asamblea ou hai voces eh bueno, moi discordantes? A asamblea eh, ten moitas sensibilidades, lógicamente, non? O que pasa é que, bueno, eh é evidente que se aprobou un programa de maneira consensuada un programa que ten, repito unhos eixes moi claros moi definidos, que son os eixes que lle acabo de dicir en estes momentos e en base a esos eixes temos que traballar, o que non podemos é deixarnos levar por unha ou outra forza política que apoian a, a, a Lugo Novo Lugo Novo ten un programa elaborado para a ciudadanía de Lucense, eh, coa que nos presentamos e ese temos que seguilo de maneira eh, irrenunciable non podemos estar en función de, de veleidades de grupos determinados. Ben, eh, desde ese punto de vista eh, de que, por un lado, a ciudadanía eh, un mandado claro, o sea, porque senón, xa decía, podía ser un ou dos, pero tres xa estamos falando eh, de palabras maiores, eh, polo tanto, eh, si ao final non entraran vostedes no goberno, si polas circunstancias que sean, eh, será malo, por un lado, para o PSOE, porque gobernar con oito, eh, cando hai un partido que xa eh, solo aglutina nove, aí están moi, moi perdidos desde o punto de vista de, de, de poder negociar o día a día. E iso implicaría casi non gobernar, se tens que estar negociando todo o día. Por outro lado, sería malo para o propio Lugo Novo, desde o meu punto de vista, porque eh, estando no goberno, habría máis posibilidades de, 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 visu, de visualización á cidadanía. E o terceiro, que sería moi malo tamén para, os, para os lucenses, non? para a veciñanza de Lugo, posto que un goberno en tan eh, minoría, ainda que me podrá decir vostede, pero está lei de grandes cidades que é verdade que permite moitas cousas a, a un goberno minoría. Pero claro, habría que negociar casi todo eso supoño que a mellor yo lo faría fa pagar, ven ustedes que yo podría facer pagar a ciudadanía nas próximas elecciones, digo, oye, ustedes non colaboraron, fixemos xa aí, eso, eso virlumbran no, esa posibilidad. No, evidente de... que si nosotros non somos capaces eh, de eh, gobernar, en, gobernar, vamos, en, de, de eh, proponer É dicir, facer unha política propositiva eh, en base ao noso programa, eh, está claro que a ciudadanía eh, nos chamará a cuentas eh, nas próximas eleccións. E, además, se si iso non é posible... Ben, porque o Partido Socialista eh, se cerra en banda, e, lógicamente, entendo que, baixo esa perspectiva, se equivoca. Ben, porque nosotros facemos unha política eh, en contra de, e non a prol de, eh, pois, eh, a prol da ciudadanía, lógicamente, eh, pois, eh, evidente que estou seguro que nos vamos a equivocar. Eh, pero... Mm, non caiba, non lle cae vostede, caiba a menor dúbida que nosotros vamos a facer unha política positiva no senso de facer unha política propositiva eh, en base ao programa que reiteramos ao longo da campaña e eu creo que o asimilou moitísima xente e que está esperando que ese programa se leva adiante. E vamos a facerlo eh, dentro da oposición en estes momentos eh, intentando que o resto da oposición e o propio goberno se sensibilicen con esas, con esas líneas programáticas e chegar evidentemente a acordos que favorezan a xente de Lugo, que é o que máis nos importa. Sí, porque se dá o paradoxo eh, de que moitísima xente en este momento quería o cambio, se si estaba o PSOE que pasara outro, outro partido, se si estaba o PP que pasara outro partido, e dá o paradoxo que... Eh, que todo mundo iba contra o bipartidismo e, e, no goberno eh, da Diputación está o Partido Popular e no goberno do, eh, do Concello está o Partido Socialista. Parece que non mudou nada despois de toda esta eh, revolución que houve antes das eleccións. Bueno, estamos empezando. ¿no? Estamos empezando, hai moita legislatura por diante, polo tanto, as, as cousas eh, poden mudar eh, sustancialmente eh, en calqueira momento. Nosotros eh, somos conscientes de que eh, o noso, o noso, os nosos tres votos van a ser votos eh, que se teñan en conta eh, por, por parte de toda a corporación e eh, fundamentalmente das forzas de esquerda porque eh, evidentemente é o que nos interesa en este momentos é que coa forza de esquerda temos que sacar adiante moitísimas propostas eh, e por tanto eh, hai que estar dispostos ao diálogo, á negociación ao acordo para levar adiante pois un, en primeiro lugar unha forma distinta de facer política é dicir que, claro, vostede fala do bipartidismo. Eu creo que o bipartidismo ten que empezar a darse conta de que as formas eh, en política cambiaron eh, ou polo menos iso é a, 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 señales que a ciudadanía deu non? e en consecuencia eh, tenen ten que empezar a mm, eh, en fin, a sintonizar con esas señales que lle mandou a ciudadanía nestas eleccións municipales e eh, en base a eso, en base a unha forma distinta de sintonizar política, pois eu creo que os entendimentos serán moito maiores eh, Vamos a cambiar de tema eh, eh, abandonaron non sei, se vostede era militante de Compromiso por Galicia. Sí. Eh unha nota de prensa do outro día que se marchan de Compromiso por Galicia Vogal, Compromiso por Galicia non que na cidade de Lugo eh non existen estes intres eh esa marea que, de que falaba a nota de prensa desde Santiago eh, tamén, de algún xeito, eh, redundaría en beneficio desas próximas eleccións de estar, ou como ve, de estar ou non no goberno? Non, eu creo que a noticia non está recollida axeitadamente. O xente de compromiso de Lugo o que non fixo foi abandonar a organización. O que fixo, o que vai facer é abandonar eh, as siglas na marea, que é distinto. Eh? É dicir, eh, decide integrarse na marea a marxe das siglas. No? E, polo tanto, eh, seguimos sendo de compromiso, eh, pero entendemos que Eh, en estes momentos eh, vivimos unha situación política eh, singular, e eh, especial, e, eh, polo tanto, creemos que é necesario pois, eh, impulsar eh, bueno, pois, unha marea galega que defenda os intereses do país eh, en Madrid nas próximas cortes de maneira clara e eh, contundente e eu creo que basado fundamentalmente no protagonismo da xente, non? da xente galega. E isto eu creo que a sensibilidade que ten o, o partido aquí en Lugo, no? Por lo tanto, quere dicirse que nosotros non vamos a acordar nada de compromiso, sino que nos integramos na marea eh a título persoal. Facia o sea, que aínda que compromiso tivera, por exemplo, a a opción de presentarse solos que supoño que non sí, sí. eh os pues, vostedes aquí no, non actuarían eh? aí actuarían a máis, partido. Ya, nosotros vamos a intentar buscar bueno todas as fórmulas posibles para que se articule ou se artelle unha unha marea eh onde os protagonistas sean realmente a xente e os partidos políticos pois pues, sexan de alguna maneira os que eh bueno, axuden, apoyen pero non se xan os protagonistas. Non? Eu outro día poñía un símil, un símil e dicía que eh, comparaba a Marea coa festa do povo, e dicía máis ou menos que eh, os partidos políticos tiñan que ser os que levaran a xente á festa, e si, tiñan que ser os autobuses, as motos, os coches pequenos, etc. etc que son aqueles que, de alguna maneira, levaban a xente á a, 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 a festa. Non? E logo, eh, na festa, cada un xuntábase coa súa parella como creía máis convinte. Non? E, e esa esa xente ten que ser a protagonista do baile, a protagonista da festa e isto é o que estamos a intentar facer. Ben, xa para rematar eh hoxe saía o tema de, do Audi eh, que lle parece a, o tema este do Audi que se vai a, vai a sair a poxa eh, da deputación Bueno, non cabe dúvida que estamos en un tempo político donde se están utilizando todas as artimañas para desprestigiar ao contrario Eh, e agora estáme recordando vostede o Audi de Tobriño non? Eh, bueno, certamente pois pues, este é unha estratexema para desprestixiar a Besteiro e a Partido Socialista, evidente, eh e por lo tanto xa Besteiro que ten que o señor Besteiro que ten, ten que dar contas á prensa porque se non van a comelo, non? Eh bueno, espero que que saia e diga realmente o que hai. Si se equivocou, pois é un problema del. ahora, se non se equivocou, pois debe evidentemente argumentar e poñer as cousas claras. Ben, xa para rematar eh Que lle dice a cidadanía lucense, a esa cidadanía que os votou eh, mañá cando escoiten a conversa e vexan tamén no xornal de lugo.com esta conversa? Que lle está en que dicir a todos os votantes? Que non nos vamos a defraudar, que vamos a propiciar un cambio, que se non é do goberno vai ser na oposición, que vamos a ser propositivos, que non vamos a facer política contra naide, non vamos a ser os eh, non vamos a levar a bandeira do non, sino a bandeira da proposición e en consecuencia vamos a intentar eh, en continuamente a buscar propostas a prol da ciudadanía, a prol da xente e esas propostas están moi claras no noso programa e por lo tanto vamos a ser positivos na vida política de Lugo. Queda dito esta conversa, esta pequena conversa con Santiago Fernández Rocha, cabeza de lista de Lugo Novo o Concello de Lugo e, quen sabe, o mellor primeiro teniente de alcalde. Eh, moitas grazas e moi eh, volveremos eh, con outra entrevista interesante sobre todo estes días que está a producir, a ver se si por fin se conforman o goberno eh, municipal o, o de provincial xa está e está adxudicadas as áreas a cada deputado provincial por parte do Partido Popular. Mais nada, eh, é... vémonos noutra entrevista. Moitas grazas, Santiago. A ti.